Son Fran Rodríguez, son un artista multidisciplinar, son de Traspieras, dunha aldea moi pequena de Pontevedra, e o meu traballo englobase sobre todo alrededor da comunidade e da relación entre corpo e entorno e como un influye no outro. É un proxecto que versa alrededor da comunidade e do ecoloxismo, polo menos naceu con esa intención. Agora estou vendo que está cambiando bastante, que non sigue estando iso aí, pero tamén tira por outros camiños, e centro bastante na miña aldea, porque o que coñezo é a realidade inmediata que coñezo. Empecé a pensar na historia de resistencia que había na aldea, que hubo varias, contra diferentes tipos de causas, algunhas contra os propios veciños, outras contra a institución, como cando quixeron pôr un basurero no monte para coller o lixo da contorna e botalo ali no monte, e que os veciños pararon iso. Dixen, vale, por que non tirar por aquí e empezar a facer isto de maneira teatral, e a varias voces, as voces que estaban en contra, as voces que estaban a favor, e traballalo dende aí, tamén desa performance, e dese volver a facer co corpo esas accións, e traballalo. E foi un pouco por aí, tirei por aí por esa idea, e agora tamén gravei entrevistas, documenteime no que na zona sobre o conflicto, pero aquí ahora mesmo non sei por qué estou tirando, hai parte de iso, pero estou tirando por outro camiño tamén, no que ten que haber, creo que quizás a fotografía tamén de arquivo da zona, e tirando por aí, a verdade. Penso que para apuntar sabía que hai unhas bases, que non sei se cada ano cambian, pero había que escribir un pequeno texto sobre o que estabas facendo e que che iba a aportar na túa carreira esta residencia. Sería iso. A experiencia aquí na residencia iso, para min é moi boa porque tes o contexto necesario para traballar, non? Pero aparte fan un espazo que tamén de por sí xa ten unha connotación e un corpo que aporta moita vibración a ti. E logo os compañeiros e compañeiras, que é maravilloso poder estar e poder tamén falar de música con outras persoas, ou ni siquiera de música, con outras persoas que teñen outras vivencias e outras cosas que che contan que son, que para mí moi enriquecedoras, e outras perspectivas, outros modos de vida, e outras trayectorias. Tamén é moi bonito coincidir con xente que ten moita máis carreira que a ti ou menos, e ver esa inexperiencia, esa experiencia, todo o que hai aí. Eu creo que está moi guai para poder nutrirte tamén e ver que é moi diverso, que non hai unha maneira de facer, que está guai.